Seguimos no que anda aí traballando, case todos, porque está traballando José Torres, este cesteiro que fai festos en 12 anos. Como vas co festo, José? Vai bastante ben, estamos no remate. Mira pa' aquí, mira pa' aquí. Ai, que grelos. Cesta maravillosa, pero os grelos que? Que me decides? Ben. Diviches vai a pintaza? Non nos apañaches ti. Evidentemente non, apañounos Elvira que lle mandamos un bicazo que nos acaba de facer aí a compraventa a carón da 550 aí en Ordes. Oye, que decides vos o que traballe, pero eu traballei xa con el antes. Porque eu fun aí ao carón da súa casa, porque todo isto que vedes aquí nace xusto na horta de José. O que? O bimbio, fomos a buscar e este foi o resultado. Querido José, cadrónos bo día hoxe, Bueno, agora tuvemos un pequeno intervalo. Nin tan mal. Nin tan mal. Os días que levamos, Sí. non sei como estás vivindo ti, pero este ano xa me está costando, No. Ten coidaron, ten terres que xa se nota que choveu, Levas un pouco complicado, leva. Pois mira, vamos a ver. Agora aquí cortaríamos as varas para facer un cesto. Para facer un cesto terían que ser, por exemplo, varas así máis pequenas. Así varas, por exemplo, tipo de... Cantas fan falta? Pois para facer un cesto, sobre 140. Ah, bueno, lo temos de sobra. Isto é algo que se dá en todos os sitios, José? Ou só é típico? Plántalo e dase, con que sea húmedo, dase ben. Cantos anos pode tardar en brotar No, este? isto vamos a ver, estas varas cortanse agora e para non están igual. Sí? Sí. Se que dun ano para outro ti tes aquí algún cesto que outro. Tes aquí para un cesto. Bueno, pois imos ir cortando, que falta nos fai. Cando empezas ti a traballar con isto, José? Pois mira, eu empecé prácticamente con 10 anos, fixen o primeiro cesto. Tiñamos ali unhas vaquiñas, e fun coas vacas, e apañei así unhas varas e fixen o cesto. E cando viña polo camiño, había ali un matrimonio, que había pouco tempo que se casaran, e dixo unha muller, dixo, oi, se me venderan o cesto, e dixo, non, toma, leva o cesto. Dixo, quería para o eu. Por aí, habrá aproximadamente 20 anos, viñeron a facer unha entrevista. Tal, o tempo que lo va facendo e tal, e incluso chama a paisana, e tiña o cesto. Tiñas alguén na casa que che foi ensinando ou como aprendeches ti? Eu xa te digo, aprendín así, simplemente. Probando? Así, o primeiro xa valeu. Ves futuro en isto? Crees que as novas generacións se van a interesar para coidar un oficio? Porque ao fin e ao cabo é un oficio. Vou, por exemplo, así a algunha feira de artesanía e ves xente que lle gusta facer e tal. Pero claro, é o hobby daquel día. Pero tens que, é como a todo, tens que vivir, tens que levar algo na sangre que te ti. José, seguimos traballando porque temos a misión e o reto no programa de hoxe de sacar un cesto, pero pa chulería, José, que eu quero chegar a Rianxo Vamos a ver. para levar a xouba, amigo. Aquí paso, tampouco non vamos querer quedar moi ben, é porque non saia. Vale, por lá imos ser máis humildes, imos decir, nós imos ir Vamos traballando intentar- e a ver que pasa. A ver que pasa. Pois a ver que pasa, amigos. Perdón, Bueno, isto xa empeza a coller forma, xa bonito. vedes que Está pouco a indo. pouco parece que imos conseguir o reto. A ver. José, xa está rematando, non? xa estou rematando, sí, señor. Como se fai este remate? Porque vexo que o que faz é trenzar o que Vamos ves a ver. toda a volta. Vas doblando estas Sí? e pasa por detrás e para diante. Vale. E logo despois, cando acabas a volta, hai que intercalar estas polo medio. Como se chama isto que usas ti? Porque vexo que aparte que tes aí un... Como lle chamas ti a isto? Bueno, un simple pau, Un simple pau. Un pau. Un pau. Como se fora un pau, como se fora unha agulla. Pensei que iba a ter un nome, non sei. Como unha agulla, vamos a meterlo aí para facer un pouco de sitio para pasar a agua. Mira, José, perdón, Duarte, escoiteite neste vídeo que vimos, de como coller os indios, decir que isto hai que leválo no sangue. Todas as cousas hai que levarlas algo na sangre. E ti non tes medo de que isto se perda? É que vamos a ver. Vamos a ver, eu penso que non se vai perder. Sempre hai algún que lle gusta. Vale? Eu penso que sempre hai alguén que lle vai gustar. O que pasa é que vamos a ver, que non pense que vai vir desto. Claro. Queda claro iso. Exactamente, porque hoy vamos a ver estes bimbios sin dos plantas ti. Sempre a cando que non che pega o bicho con eles e ao final non che vaya todo Xa. para nada. Bueno, Pero, por exemplo, aí este metes a material, por exemplo, como a médula comprado, desoutro, por exemplo, como as cestas esas ou iso, iso comprado, pois ao final é moi caro para despois quitarlo. de onde ven isto, José? É que eu compro, non sei, fijo, non, iso, non sei. Non sabes de onde ven.
Interesante iso. Comprase o Porque, que é claro, vemos Sí, que hai vamos a ver, distinto son tipo de- tiendas de manualidades. Distinto tipo de Exacto. materiais, non, José? Exactamente, distinto tipo de material. Bueno, e para que sería esa cesta que estás acá rematando agora? Vamos a ver un cesto destes, pues poden usar, por exemplo, para ir ás setas, para ir ás castañas, e cousas así. Para uso doméstico, para... As patacas, por exemplo, para, bien. incluso como o É huevo da resistente, señora, por exemplo, para o huevo. resistente. Pero non Sí, vamos a apodrecen ver. as patacas aí. Claro, efectivamente. Claro. Como por huevos, se eu quero levar por huevos, se supoñer. Bueno, pois non é mala. Bueno, pois compañeiro, xa vedes que... Cada un que aquí pode hai- dar a utilidade que queira. Que queira. E este Eu máis de postureo. coincidemos unha vez nunha feira con un deses que dixo que iba a levar para apañar amoras, imagínate. Por Bueno, fíjate. mira, interesante, gustoume. Pasetas. Como iba a quedar? Pasetas, Gustoume Este é quedar moi... pintado. Bonitiño Pasetas. este. Bueno, pois xa vedes, outro oficio que non podemos deixar que se perda, seguimos falando do noso, coñecendo historias da xente e historias que, ao fin e ao cabo, nos din de onde vimos e quen somos, amigos. Sí, señor, bon traballo, Duarte. Un placer, José? Vale, moitas gracias, hombre. Gracias a ti por gracias visitar. por vir. Qué maravilla. Gracias. E Vamos a ahora- quedar aquí, si quieres seguir trabajando. No, sí. temos que pensar que imos facer Acabo cos cesto. grelos. Claro, por lo menos Acabo traballa cesto, alguén ¿eh? no, Vale, no programa. vámonos a acabar, vamos a Marcos, acabar. ti sabes como temos que repartir cartos no Nimba Canin Boy? Temos que repartir os que estaba Raquel aí que dixo que tiña un montón de cartos. Hai que repartir antes de que marque. Xe que os reparto. Pues veña, imos ao Nimba Canin Boy. Imos, imos. Raquel.